Ola a todos e a todas e benvidos a Radio Xieiro, a radio do CEI Plurilingüe Manuel Xieiro, a radio de Crecente. Este é o segundo podcast gravado neste curso 21-22 e será dirixido e producido polas alumnos e alumnas de sexto de primaria. Hoxe temos un programa especial adicado a unha das celebracións máis importantes do calendario. Un día no que se festexa a amizade, o compañerismo, a resolución de conflitos a través da palabra, etc. En efecto, estamos a falar do Día da Paz, pero ollo, lembrade que todos estes valores deben practicarse todos os días do ano. Pero non vos pensedes que só falaremos da paz. Para eso temos as compañeiras e compañeiros de sexto, que prepararon unha serie de seccións nas que nos falarán de temas moi diversos como a música, o cine, etc. Xa vedes que nos agarda un programa moi variado, así que sen máis comenzamos. Para escoitar, para falar, para divertirse, para aprender, para informar. Para isto e moito máis, Radio Xieiro. A radio do CEI Plurilingüe Manuel Xieiro. A radio de Crecente. Radio Xieiro, a nosa radio. E comenzamos coa reportaxe central do programa adicada ao Día da Paz. E para elo temos no estudio a Xián, Gonzalo e Alex. Ola, rapaces, que nos traedes hoxe? Ola, xente. Hoxe imos coñecer un pouco máis en profundidade que é iso do Día Escolar da Paz e a non-violencia. Poderíamos definir o Día da Paz como unha xornada educativa non gubernamental, dirixida a promover valores tan importantes como a non violencia, o diálogo, a tolerancia, a comprensión, a empatía, etc. Foi fundada en España en 1964 polo poeta e pacifista mallorquín Llorenç Vidal e en 1998 a ONU proclamou o Decenio Internacional para unha Cultura da Paz. Aínda que esta xornada xa levaba practicándose 36 anos en centros educativos de todo o mundo, Para festexar este día elixiuse o 30 de xaneiro, porque é o aniversario da morte dun dos pacifistas máis famosos e relevantes da historia. Líder espiritual da India e figura principal da resistencia non violenta no mundo. Por suposto, estamos a falar de Mahatma Gandhi. A súa vida e, sobre todo, a súa morte violenta a mans dun islamista radical fixo reflexionar ao mundo inteiro sobre a necesidade de potenciar os valores democráticos e pacifistas entre todos os cidadáns e cidadás e, sobre todo, entre os nenos e nenas. Xa que quedou de sobra amosado que unha boa educación baseada nos valores pacifistas evita caer nos populismos e fanatismos máis violentos. No noso cole, o Día da Paz é unha das principais datas do curso, un día ao que lle damos moita importancia. E que comeza a prepararse un par de semanas antes, xa que a celebración inclúe actividades literarias, musicais, plásticas, etc. Como exemplos, podemos falar das cancións que preparamos coa Aula I9, o grupo musical do cole. Nesta ocasión escollemos dos temas, un de Antonio Flores e outro da mítica banda de pop español Los Secretos. Además, tamén preparamos un coreo con percusión corporal sobre un tema, unha sola voz, da banda Macaco. Tema que tamén traducimos ao galego para poder interpretar ao máis puro estilo da Aula I9.
Pero non todo foi música. Tamén houbo espacio para a literatura na biblioteca escolar, o noso centro máis creativo. Todos os rapaces e rapazas do cole puxemos en práctica un proxecto que chamamos Pareados pola Paz. Consistiu en facer micropoemas con 2 palabras relacionadas coa paz e que ilustramos con debuxos de propia creación. Sen esquecer os versos para abrazar, as vacinas para a paz, as pombas mensaxeiras e as ilustracións da canción Unha soa voz de macaco, case nada. Por último, non podemos esquecer este programa especial da Radio Xieiro, realizado por as rapazas e rapaces de sexto de primaria. Programa que ten que continuar con outros temas, aínda que esta sección xa chega ao seu fin. Esperamos que vos gustara e aprenderades moito. Escoitámonos no seguinte programa da Radio Xieiro. Si tu corazón y el mío canta al mismo tempo. Grazas, rapaces. Gran reportaxe sobre esa paz que é tan necesaria nos tempos que estamos a vivir. Seguimos na Radio Xieiro con outra sección que nos achegan as nosas compañeiras. Ola, rapazas, de que vindes a falar? Ola, somos María Daniela Ariecova e hoxe vamos a falar sobre os actores españois máis famosos. Esperamos que vos guste. Comenzamos con Santiago Segura, un actor famoso de 56 anos. Tamén traballou como presentador, actor de doblaxe e guionista. É coñecido pola súa antoloxía de Torrente, e na que outras películas que participou foron Padre non hai máis que uno e A todo tren destino Asturias. Seguimos con Eduardo Noriega. Ten 48 anos e unha das súas películas é Perfectos desconocidos e Abre los ojos. Mario Casas ten 35 anos e é da Coruña. É gañador de Goya a mellor actor protagonista da película No matarás. Pero tamén pode ser coñecido pola película El practicante. Outro actor moi coñecido é Javier Gutiérrez, con 51 anos. É moi coñecido pola película Campeones. Outras películas nas que participou son Durante la tormenta, Zipizape e Los Serrano. E por último, pero non menos importante, un actor de 57 anos, Eduard Fernández. Aparece nas películas Mientras dure la guerra e Perfectos desconocidos. Esperamos que vos guste, porque aquí nos despedimos. Vos desexamos unha feliz semana e... Sede felices! O que non foi, non se botate menos. Eu, Radio Xieiro. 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 E ti? Moi interesante sección. Todas e todas deberíamos apoiar ao cine español, o noso cine. Como? Pois indo de vez en cando a ver unha peli española, que tamén as hai moi boas. Nos seguimos na Radio Xieiro e cambiamos de arte. Do cine pasamos á música. O noso compañeiro Daniel e máis eu imos comezar unha sección na Radio Xieiro chamada Música Moderna. Adiante. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Una noche más. Hola a todos e a todas. Hoxe vamos a falar de música moderna. De mi mente no te va. Aunque sé que no debo, ay, pensar en ti. Empezamos con Bad Bunny. É un rapeiro, cantante e compositor de Porto Rico.
É un dos artistas máis coñecidos do panorama actual. Nos seus discos mistura o trap latino e o reggaetón con outros estilos como o rock, o soul e o kizomba, etc. Got my driver's license last week, just like we always talked about. Olivia Rodrigo é cantante e actriz estadounidense, famosa polas súas aparicións na canle Disney Channel. É unha das cantantes máis buscadas en Google, grazas ao seu tema Driver's License. And you're probably with that blonde girl who always made me doubt. Ocean eyes, burning cities. Billie Eilish é unha cantante e compositora estadounidense. Adquiriu a gran fama cando tiña tan só 13 anos, grazas ao seu tema Ocean Eyes. Ocean eyes, don't fall. David Bisbal es un cantante, compositor y actor español que alcanzó la popularidad en el año 2001 tras su participación en la primera edición de Operación Triunfo. Sus ventas titulares se estiman en más de 6 millones de copias. No puedo más, debería estar cansada de tus manos, de tu pelo. Aitana es una cantante y compositora española que se hizo conocida a raíz de participar en la 9ª edición de Operación Triunfo en 2017, donde obtuvo el segundo puesto como concurso musical. No puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti. Estás a escoitar Radio Cieiro. a radio do Cole de Crecente. Radio Cieiro. A nosa radio. Moitas grazas, Daniel, por esta sección con tanto ritmo. A verdade é que a música é unha das mellores cousas da vida. Capaz de cambiar o noso estado de ánimo e facernos sentir emocións maravillosas. Nos chegamos ao fin deste especial da Radio Cieiro dedicado ao Día da Paz. Lembrade que podedes disfrutar deste e outros programas e contido nas nosas redes. Ata a próxima! E sede felices.